Boiro e Rianxo acollerán 2 obradoiros de emprego para menores de 30 anos impulsados pola Xunta de Galicia. A achega da Administración Autonómica para estas iniciativas supera os 308.000 euros, que permitirán formar 32 alumnos. Un total de 32 mozos e mozas menores de 30 anos do Barbanza van poder formarse o tempo que traballen durante 6 meses nalgún dos 2 obradoiros de emprego de garantía juvenil que terán lugar en Boiro e Rianxo, impulsados pola Consellería de Economía, Emprego e Industria mediante unha achega de máis de 154.000 euros por cada iniciativa. O obradoiro de Boiro contará con 8 alumnos nas especialidades de operacións básicas de cociña e outros 8 na de operacións básicas de restaurante e bar. As prácticas laborais realizaránse mediante a organización de menús sociais, almorzos solidarios, eventos gastronómicos do Concello, xornadas de show cooking e comidas degustación. En canto ao obradoiro de Rianxo terá 16 alumnos na especialidade de repoboacións forestais e tratamentos silvícolas. Os integrantes do obradoiro traballarán na recuperación e rehabilitación de zonas degradadas nos Montes Pena e Loiras, na parcela de Turreiro en Alameda e Campo de Arriba de Rianxo. No total galego, a Consellería de Economía impulsa 23 obradoiros de emprego específicos para menores de 30 anos inscritos no Sistema Nacional de Garantía Juvenil, nos que van participar un total de 352 alumnos cun apoio que suma preto de 3,4 millóns de euros. Estes programas complementanse con novos obradoiros duais de emprego cos que a Xunta prevé incrementar as oportunidades laborais de 2.000 persoas desempregadas cunha achega de preto de 30 millóns de euros. O obxectivo é poñer en marcha 100 obradoiros duais que combinarán un contrato de formación e aprendizaxe durante 9 meses e como principal novidade a contratación en prácticas de como mínimo 3 meses máis nunha empresa emprazada no ámbito territorial onde teña lugar o obradoiro. Con estes programas búscase mellorar a empregabilidade dos seus participantes ofrecéndolles unha formación para o emprego teórico-práctica de calidade da man de especialistas, a realización de actuacións de mellora das dotacións públicas ou de uso público no ámbito local, así como a prestación de servizos de interese xeral e social e o impulso da colaboración institucional entre a Xunta e as entidades locais.